fago como me parece, que non sei se está ben feito ou mal. Pero que non quere, coro, que non quere mover, sabes se vai para a ovella? Pensei que iba a ser a cousa diferente, se sei que así non veio. É que botamos todo de menos, claro. Hasta o momento non tuvemos ni media hora para decir estou con meu fillo. Un descontrol total en casi todos los sentidos. José, ven polo porco que te me escapou. Pasa. Ao final van fuxir todos. Como cada día, as familias de 1906 comezan a xornada sacando os animais a pastar. Desta vez o problema non serán as vacas, senón as cabras e as ovellas, porque os concursantes non saben como mantelas reunidas. E comezan as tensións entre eles. Entonces as ovellas queda aquí que non hai problema. Ou eso dixo o veterinario, ele sabrá. E as vacas despois deixadas ali atadas? Que? Hai que atalo ben, Joder. Donde ten a campanilla non ten un cuello, non ten algo. José? Vou te explicar a ver se me entendes. O carneiro hai que catar, porque despois van vir e van quedar aquí as ovellas. Se non atamos o carneiro marcha por aí e marchan detrás dele. Non me lloro así. O que si lle quero dicir aos rapaces é que se está atado a vaca aquela anda a escornarlle como onte. Pero que lle sauste cuidado. Escorna. Bueno, tede cuidado porque ele non lle ten medo ningún. Ves, mira, a tamén lle ten manía o castrón. Pois que cerca, deixa aí. As ovellas de aquí do prado non suban. E el solo anda coas ovellas. O que pasa é que de vez en cando ou unha destas vacas a outra non hai problema. Bueno, pero eu... Si a vaca che ven, ti non lle demostres medo. Home, si ves que se asusta e fai un lance, pode marchar. Pero en canto reacciona, obedeceche sempre. Pero se está no libro de instrucción non pasa nada. Se eso pasades por aquí vos a facer unha visita. Cando queda a soas coas nosas cámaras, Carlos critica a José González. Dixo o veterinario, tes que atar o carneiro e mal o castrón para que as ovellas e as cabras queden alrededor deles e non marche. Pois non fun capaz de explicarlle que tiña que... explicarme, sí, pero eu creo que non, porque como antes, porque non sei que, non sei canto, ao final non fixo... Como os obreros son del tamén, porque son os fillos, e ao final non puedo facer nada. Que yo diga, como non me fai caso, non... Tens que traballar. Teño que traballar, claro, pero como estou falando... Se tuvera agora o MP3 aquí, non teño traballo mellor. Carlos e José quedaron para traballar xuntos na horta, e José non aparece. Imos para baixo ou imos para arriba? Digo, vamos para arriba que ten máis falta, que esta ten menos agua para regar. Pero, meteuse na casa, dame a sensación de que está un pouco máis pendiente das cámaras e eso que do traballo. O da horta ainda non pude tocar. Liaime aí con Margarita a facer esas cousas e levamos aí. Agora liouse tamén lle está facendo das cabras que están xuntas. Agora eu quería axudar ali, pero como en canto baixo xa el vai para o rollo, pois ten que estar un dos dous aquí. E levámoslo levando así. Hai que ir a erva seca, isto xa está. O que pasa é que amontónase moito. Hai moito traballo que pois habría que telo feito xa de alguna forma ou polo menos non tan xunto. Sara e Margarita acordaron facer caldo a medias, pero Sara ten que empezar soa. Tampouco tendrei que estar pendiente do traballo dela, ela sabrá o que ten que facer. Se o caldo hai que facer aí, pois o lógico é que viñera a ver se facemos o lume, a ver se fixo, non? Non, agora sí que acaba aquí vou a prender a lareira para poñerme a facelo. Agora mesmo así que perdemos o porco, saímos para lá, porque non o podemos deixar solo nin 5 minutos. Aí o está. Xa valle dar co fuciña a cancela. Sabes que eu vou levar o café a Carlos e depois vou ir a ver se me empezar a seguir. Sara prepara o caldo na lareira sen contar con axuda. A mí huéleme casi que máis a fume que outra cousa.
A pesar de que o fixo e la soa, Sara serve o caldo para as dúas familias que volven comer xuntas. Os Peña e os González xa se empezan a coñecer e uns opinan sobre os outros. Non estamos lo levando ben, pero eles están levando así algo peor, como teñen a Lorenza así co brazo tal, pois Carlos está traballando moito máis, ten que traballar a facer por dous. E ventaxa teñen, porque teñen menos animales, teñen a casa máis grande para organizala mellor, porque teñen diferenciado que a parte dos animales teñen a diferenciada de onde viven, poden ter todo máis limpio e máis tal. Que non é moito máis complicado, que as cortes de abaixo están moito peor que as de arriba. Desventaxa? Desventaxa eu vexo moi mal organizados, que cada un anda polo seu lado. Nós estamos traballando todo o día e o que se vexe xente preocuparse en facer unhas changletas, ou eu que sei, ou en facer unha hamaca. Oxe, por primeira vez fixemos aí unha especie de hamaca, unhas flechas, bueno, algo. Pero non é suficiente. Para os nenos dos en día non é suficiente. Eu xa lles dixen de todas formas que cando queiran, eu sei que son menos, aparte un ten o brazo mal, e que cando queiran estou aí para axudarlle. O día seguinte, Alicia e Sonia teñen asignada a tarefa de lavar a la que se rapou. As rapazas non están afeitas a facer a coada na casa, e aquí terán que lavar la enredada e sucia, e sen lavadora. Te riste? É que eso non é lanzo, cajallóns. E mentres, os homes enfrontanse a un novo reto, barbearse a navalla. Tô guapo? Sí. Carlos Peña está afeito ás coitelas, pero as de dobre folla e banda esvaradía. Nada que ver coas navallas de 1906. É peor do que pensaba, eu. Ainda me cortei 3 veces na máis. Teño as orellas ainda, me parece. A pesar dos cortes que se fixo, Carlos non se rende e decide seguir ata o final. Quere demostrar que pode superar os retos que lle propoñamos. Estou guapo, ah? Vedesme guapo? Non sei, por qué? E co espello, pois... Se a Carlos lle custou, José ten o máis difícil porque sempre usou máquina eléctrica. Veciño, se queres afeito teu. Non, gracias. Tranquilo, que eu teño moi bo pulso. José enxabóase varias veces para abrandar a barba. Tenlle medo a coitela e apraza o momento de usala. Leva pinta de ser toda unha aventura. A sensación da navalla sobre a pel dalle arrepíos. Pois non sei como vou facer, porque non me gusta nada este rollo de ter que andar a rascar con esta porquería, porque isto é o único que estou facendo é pegándome cortes na cara. Que va. José réndese e non se barbea. Margarita mentres atopa un momento para estar co seu fillo e con Lisette, e failles 2 xoguetes, uns porquiños elaborados con cabaciñas. Cando era pequeniña facíos así. Pois eu non sei, pero que nariz quere. Aí te lo porco. Bueno, queríamos llorar para baixo. Ala, queres un porquiño tamén? Pois ela ten unha porca e ti tes un porco. Ala, mira os 2 porquiños, ven? Chega a hora de xantar. Desta vez as familias comen por separado, cada unha na súa casa. O motivo é que Sara está desgustada porque o día anterior tivo que preparar el aso ao caldo para as 2 familias. Os González aínda non saben que os veciños están molestos. Non sei que pasou, dixémoslle se baixaban a comer e dixeron non, que xa temos feito aquí tal, non sei que tal, quedamos aquí, que estamos cansados ou non sei. Eu quero me levar ben igual e ter boa relación, todo ben, pero casi prefiero eu organizarme na miña casa solo. O que pasa é que tampouco temos tempo de facer festas xuntos. É así a realidad. Porque, sabes, un afeitándose, o outro non sei que, o outro que lle escapan as vacas, é todo o día así, pero desde as 7 da mañá ás 12 da noite. Hoxe fui porque miña nai xa tiña feito a tortilla, Sara estaba facendo a súa ali, sabes, porque cada un está un pouco tamén a atender as súas labores, e... Eu creo que foi que tuvo que facer Sara sola a comida. Se comemos todos xuntos, o normal é que poñamos a comida todos xuntos.
Medios. Despois de comer, as familias reúnense de novo para recibir unha carta sorpresa do programa. Os Peña ocultan o seu malestar e non o comentan cos González. Temos unha sorpresa para vos. Ides asistir a unha rapa das bestas. Pronto teredes máis novas ao respecto. E, por certo, esta non será a última sorpresa. Atentamente o programa. Eso sí que merece un aplauso. Vamos a ir a rapa das bestas. A sorpresa está ben, pero podía estar mellor, A rapa das bestas é fora. Todos parecen relaxados, pero ante as cámaras diario as cousas cambian moito. Non sei que me pasa. Pois non sei que me pasa, estou fatal. Fatal. Non sei por onde empezar hoy, estou inspirado. La gallina en el corral que no para de cantar, me marea la cabeza todo día. Eses focos resbalan a su puta madre. Eso se me un partir a crisma. Espera que vou por eles. Contarvos que hoxe xa foi un día un pouco máis tranquilo. Saímos colléndonos as riendas. Non estou nada contenta, solo fago todo o día a traballar e non estou pasando nada ben. Co neno xa está un pouco mellor, máis ou menos, pois xa estou máis animada. Non podo atender nin a nena, nin nada de nada. Eu creo que en esta casa o traballo non está nada ben repartido. Uns traballamos todo e os outros están todo o día ali fora rascando as bolas. Por favor, necesito tabaco do normal, porque estou moi tenso. Aquí están. Velos. Esto resbala a su puta madre. Quixo compartir a crisma. Entendes? Aquí hai un problema de comunicación cos veciños de abaixo. Só se nos escaparon as vacas unha vez e tuvemos que correr detrás delas. Teño que ir facer toda a operación das vacas, de atalas e tal. Hoxe regreso das vacas pois ás 11:30, 12 da mañán. E as tareas da casa, claro, quedan sin facer ou recaen en Sara que ten que facelas algo máis. Avisarle ao guardia que eu de aquí en diante vou dormir fora. Pois estou hasta o carallo destas putas camas e teño a espalda reventada que non podo ni poñerme de pé. Este domingo. Despois dunha semana de convivencia, os Peña empezan a marcar distancia cos González. A dureza da experiencia pasa factura e os inquilinos de 1906 están esgotados. Alicia, por exemplo, leva 2 noites sen dormir e non parece disposta a seguir así. Pero a familia que queira gañar terá que superar as dificultades mellor que a outra. Ao final, só unha pode ser a gañadora do programa. Serán capaces de aguantar ata o final.